Aceites Abril patrocina este programa. Bienvenidos a Tanto Gusto. Regresamos aos Carrizos en Padrón y hoxe Carmela González, que é unha das súas responsables, vai me facer moi feliz, porque levaba días Carmela, primeiro de nada, Tanto Gusto. Tanto Gusto. Levaba días con antollo de dúas cousas. Un non me vas a cumplir porque é como máis específico, pero outro sí. Levaba días con antollo de dúas cousas, de lingua de terneira, estofadiña e tal, que levo días que vou acabar indo eu á praza e comprando unha boa lingua estofando, é de bo pulpo. Pero a mí o bo pulpo, por moi bo que sea, na casa non me gusta. Non sabe igual. Non sabe igual. Non sabe igual. É que non sabe igual. E entón, cando cheguei, vin este señor plato de pulpo, que despois falaremos da cor, da orixe, bueno, son feliz. Isto é como a esencia dos Carrizos aquí en Padrón, sí. Non? Digamos que son pues, o estandarte. Claro. O pulpo e os pementos. Bueno, os pementos en temporada, evidentemente. Agora xa digamos que non son os últimos, pero casi. Pero estamos aí... Xa estamos a finales de setembro, estamos... E vos, o resto do ano, non tedes pementos? Non, só os traballamos de herbón. Nin esta cousa que pode haber o mellor de darlle, como se di as veces, darlle unha fritura e conxelalos... Non, vamos, eso podelo facer na casa. Sí, pero... Pero, bueno, esta textura con un pemento que fríes un pouco e o conxelas non che queda. A parte que é un partido de comer as cousas cando toca, no seu tempo. Como se fixo toda a vida. Porque vas a comer pementos en xaneiro, senón non os hai. Pero isto eu sempre poño o exemplo do tomate. O tomate? O tomate. O tomate. Cando está no seu tempo, o tomate é delicioso. Si en xaneiro tomas un tomate, non sabe nada. Evidentemente. Non sabe nada. Cada cousa no seu tempo. Dicíamos que esta é a esencia dos Carrizos, a tasca típica dos Carrizos, aquí en Padrón. Oxe temos pemento de herbón. De herbón. E temos un polvo a estilo feira de toda a vida. O do pemento é moi curioso. Porque hai pouco, Carmela descubriu unha cousa. Sí. Que é? Podemos explicarla. Vamos a explicar. Vamos a coller un pemento. Sí. Nos aquí sempre traballamos co pemento de herbón. Pero sí. Bueno, un amigo meu, que casualmente son estes pementos del, explicando un día para un programa, dixo que a semilla orixinal de herbón, o pemento que daba, facía como esta cruceta aquí. Esa cruceta, efectivamente. O propio pemento de herbón. E como se pode ver, todos os pementos... Efectivamente, teñen a súa cruceta. A súa cruceta. Unha cruz. Máis pequena, máis grande. Claro, depende do tamaño do pemento. Pero teñen esa cruceta. Mira, é un truco perfecto para distinguir. Sí, porque se te fixas aquí, por exemplo, agora que están fritos... Si, algúns os teñen máis marcados... Claro, pero bueno, síguese llevendo. Si queren comprar ou comer, cando vayan a un restaurante, un bo pemento de herbón, esta é a marca. Para que non teñan nin que mirar a marca, veñen aquí, veñen os Carrizos, en Padrón, a tasca típica, e todo o que llevan poñer é de primeira calidade. Pemento como de toda a vida. Ti lle quitado os rabos, xa me contaras, que non maturas un pementinho destos. A parte, como me gusta, o de que teña a sal. Por riba. Sal gorda. Sal gorda. Sal gorda. Deliciosos. E piteos, yo rabo, pero se non amargaban, creo que era. Sí, claro. A parte que, bueno, eu recordo de pequena, sempre comín os pementos así. Hombre, é máis cómodo poñeros co rabo porque non tes... Claro, non pasas traballo, claro, pero... É que ainda leva traballo. Dalle outro sabor, dalle como un agrio, como un amargor. O polvo. Ti me dicías, cando estábamos a colocar o plato, non me dicías, mira a cor dese polvo. E a verdade é que ten unha cor moi especial. Ten unha cor oscura, pero que tira casi a berenxena. Sí. A un morado, é como... Sí, un morado. Ten unha textura, pero que non é un pulpo blanco, pálido. E iso que denota? Denota que é pulpo noso, pulpo da nosa ría. Sempre pulpo da ría. Aquí sempre se traballa pulpo da ría. Que o mellor salería moito máis barato comprar outros pulpos. Sí, seguramente. Seguramente. Pero non tes este...
E aparte este brillo nin este color, nin o sabor. Claro, porque aí non se trata solamente do color, trátase do sabor. Claro, está o brillo tal, pero despois ao final leva aceite que tamén lle dá brillo, pero o sabor. O sabor é moi importante para o pulpo, sobre todo. Ademais, somos galegos. Non, a ver. Estamos en Galicia, quero dicir. Con eso, compro cho de cabeza xa simplemente polo feito de que, claro, que viste... Si vivísemos pues, no sur, pues, no, pues, traballaríamos si no, pulpo marroquí, pero... Non, si nos o que vendemos é o noso, si nos presumimos de ter un establecemento onde o que hai é o noso, pois o que hai é o noso, hai o noso pulpo e hai os nosos pementos. O pulpo, iba a decir, non ten ciencia, sí que ten ciencia, un cocido, un bo cocido de pulpo... Ten, según o tamaño do, o sea, o peso, non o tamaño, senón o peso do pulpo leva... Teño que cumplir o son, non entenderedes? Un tempo ou outro. Non sei que o pulpo que traballamos, que é sobre 2,5 kilos ou 3, depende, normalmente leva 30 minutos de cocción. 30 minutos? Sí, nos aquí sacámolo, cocémolo, sacámolo, e deixámolo que perda agua. Sempre, o pulpo merma bastante, entón perda agua, para que despois ti, ao presentalo na tabla, vexas aceite e pulpo, non vexas agua. Que iso odio, porque, perdón, das cousas máis ricas que hai, é, unha vez que xa vai quedando espazo no pulpo, o sopeteo, pero, cando ese sopeteo é como unha especie de sopa, un camillor dito, pero non é, o sopeteo ten que ser ese aceite que foi caendo, foi collendo algo do sabor do pulpo, o pementón. Ti apostas, supoño, polo sabor, por unha mezcla de pementón. Sí, eu aquí mezclo, pois digamos, con un 75% de dulce con un 25% de picante. Claro, é que ten un pequeno... Para que non perda o sabor o pulpo. Claro. Se lle botas moito picante, da igual a calidad do pulpo, vais a saber a picante. Tapa, xusto. Despois, evidentemente, cada un, hai xente que non quere picante, hai xente que quere máis, pero iso xa... Pero este é un picante moi agradable, porque queda como final. É un picante que queda como final. Un poquinho de picante ten que levar, pero non demasiado, senón perde o sabor. Supoño que isto, ou non, non o sei, isto que é herdanza da familia ou son anos de experiencia, o pulpo? Non, son anos de experiencia. Son anos de experiencia. Isto sí que non o facía miña nai. Claro, son anos de experiencia e ir tamén un pouco... Pois vendo os gustos do cliente. Hai certas cousas que non se lle fan, por moito que o cliente exija, pero bueno, a hora de pouco sal, porque hoxendía, aparte de haber moita xente que se coida, hai moita xente que non pode tomar certas cousas, entón, claro. Isto que hai que facer é levar unha dieta equilibrada e un día darte un homenaxe. E o homenaxe é vir e comer un pulpo en condicións. De todas formas, este pulpo simplemente cortado, e con aceite. E con aceite. Xa está rico. Delicioso. Xa está rico. Pulpo da ría, moi importante, sempre. E o tamaño importa? Esa gran pregunta. Bueno, pulpo para gustos. Canto máis pequenos... Bueno, pequeniño de todo, non? Non. Para mi é o tamaño ideal. A mi un pulpo demasiado grande non me gusta. Pero a mi particularmente, quero dicir. 2,5 kilos, 3. Despois hai os pulpos, por exemplo, de 5 kilos. Para mi xa son excesivos. Xa é unha rodaja moi grande, moi... Claro. Xa corres o riesgo de que sea máis duro, quizás. Máis correudo, sí, sí. Eu penso que este é un tamaño bo. Tasca típica, os carrizos en padrón. A de toda a vida, a da viña, a que está na estrada xeral, pois o único que cambiou foi que está como pechada, pero no interior a vida segue sendo a mesma e as elaboracións segue sendo as mesmas e, como estamos a dicir, o produto é o produto daqui de calidade, pemento de Herbón, pulpo da ría co seu bo pimentón, con aceite galego. Sí. Con aceite galego. E agora podemos separar esta oscuridade... Vamos a retirar isto. E imos a outra oscuridade que a ti e a min nos gusta moito. A min encantame. A min tamén. Vamos a poñer unha tarta de chocolate. Este é un dos postres que se poden desfrutar aquí nos carrizos en Padrón. Isto é unha tarta de chocolate con chocolate con chocolate. Leva, a ver se pode apreciar. Sí, se ve perfectamente. Leva bizcocho, bizcoito de chocolate, praliné e virutas de chocolate. Bueno, tremendo. Bizcocho mollado en chocolate, evidentemente. Claro, claro, si está oscuro, si se ve que é un bizcoito de chocolate. Isto é, bueno, que sea cheira, simplemente o movelo foi alucinante. Movíchelo un pouco, de repente veo como un olor a chocolate delicioso. Para os amantes do chocolate... Sí, están ofrecendo.
moitísimas grazas. Estamos ofrecendo un plato e un escoitelo, un tenedor, bueno, que é increíble, é increíble. Esto é unha señora ración de tarta de chocolate. Pensen que todo o que hai neste prato é chocolate. Todo. De diferentes xeitos de elaboración, pero todo chocolate. Aparte, gustame moito, non se aprecia un detalle. O último praliné non vai en capa grosa, sino que acaba en un pouquiño de capa grosa ao final, pero a capa superior é fina, co cal se fai, bueno, que non teñamos aí un empapuzamento de chocolate. Estaba a pensar que un plan perfecto para o que queda de ano, inverno moi largo, din que vai vir chuvioso. Xeres. Invito a Xeres. Diría que un plan perfecto, por exemplo, é este ano cúmpranse 150 anos da publicación de Cantares Gallegos. Entón, poden vir a Casa da Matanza, visitar a Casa da Matanza, coñecer a vida de Rosalía, e xa que están aquí, pa que marchar? Véñense hasta os Carrizos, danse unha homenaxe ou con polvo. Pemento xa, non creo que a cousa funcione, porque xa non haberá polvo. Secreto de ibérico. Chuletóns de entrecot de boi, chuleta de tenreira. Que máis cousas? Pues tamén temos navallas. Nos traemos as navallas, por exemplo, da zona de Fisterra. Podemos facer unha cousa, ti vas dicindo todo o que tedes e eu vou comer. Que ti vas comer. No, a ver. Nas carnes xa casi as dixeches todo, sí. Bueno, aparte das elaboradas como son a zorza, os pinchos morunos, eu chamo as aulas. Pois temos as navallas, temos os mexillóns, que preparamos non sei que. Pero os mexillóns ti facíalo diferente... Facémoslos encebolados. Encebolados. Sí. Que eran deliciosos. Nos facémoslos encebolados. E tamén mexillóns daqui. Sí. Bueno, evidentemente, por exemplo, as carnes ibéricas non, porque aquí non hai. O entrecón tampouco é daqui. Pero todo o que sea que se poida encontrar aquí, nos traballamos todo producto galego. Todo que sea producto da terra, é producto da terra. Sí. No, sería absurdo. Eu penso que facemos moi mal xa para nós que ter un polvo que non sexa un polvo daqui, uns pementos que non sexan daqui, e ainda por riba, vendelos. Porque aquí chegan, vendelos como algo daqui. Sí. Porque aquí chega moita xente que vende fora, e a imaxe que van levar é que o noso produto non é da calidade que se está a dicir. E aparte que o noso produto ten unha calidade extraordinaria. E que necesita casi nada. Si se cambia non é por calidade, claro, é por precio. É por prezo. Porque a calidade que temos en Galicia non hai en moitas outras partes de España, por decirlo de alguma forma. Que moitos produtos, o único que levan, bueno, as dúas elaboracións, por exemplo, que temos hoxe, os fermentos son fritidos, con un pouco de sal. Sal, cocido, cumbo aceite, pementón e sal. E xa está. Xa está, sencillo. Calidade. Uf, hoxe fun moito máis feliz, sobre todo porque eu dicía ao principio do programa que eu iba a ser feliz porque iba a probar o polvo. O que non pensaba era acabar con esta deliciosa ración e con este empacho de chocolate. Somos moito máis felices, a xente que nos gusta moito chocolate. A que sí? Eu creo que sí. Somos felices, xeral, cando comemos o que nos gusta. Cando comemos o que nos gusta. Efectivamente, pois se queren comer do mellor aquí en Padrón a tasca típica, os Carrizos. Carmela, tanto gusto. Tanto gusto. Tic, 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 tic. Tic.